Cunha asistencia menor á da primeira edición, na que milleiros de mozas e mozos agardaron horas para poder embotar un currículo que probablemente rematase nunha destrutora de papel, abriu hoxe as súas portas en Pregalia, bautizada como a Feira do Emprego de Galiza. Desde a CIGA, que este ano voltou a se concentrar ás portas do evento, denúnciase que a Fundación Impulsora está ligada ao PP, alén de alertar o esbanxamento de recursos públicos desde a Xunta e Deputación de Pontevedra cunha finalidade puramente propagandística. Entre as empresas que concorren á feira figuran numerosas ETTs como Nortempo, Eulen ou Adeco, coñecidas por ofertar en traballos ultraprecarios, moitas outras de diferentes sectores que aplicaron eres nos últimos tempos ou mesmo as Fuerzas Armadas Españolas. Realmente unha situación indigna e vergoñenta, non? De un acto do Partido Popular, un acto propagandístico que aínda por riba se atreven a chamar Feira do Emprego, non? Feira do Emprego donde hoxe e mañán van a pasar miles de mozos e mozas da comarca de Vigo e da Galiza en busca de 72 postos de traballo que realmente van a ser postos de traballo en precariedade e seguramente ni tan siquiera os van a conquerir. É terrible a situación, sobre todo sabendo que a nosa comarca ten unhas porcentaxes de desemprego que casi chegan ao 24%. Temos na nosa cidade 35.000 postos de perda de postos de traballo, 35.000 desempregados, e temos tamén na nosa comarca máis de 70.000 desempregados nestes momentos, non? Que fagan este tipo de cuestións, dende logo, son denunciables, porque ademais a maioría de toda esta xente se entregou, seguramente estamos falando de máis dun 90%, que entregaron os seus currículos nas distintas empresas e foron todos rexeitados ou ni tan siquera vistos, e que hoxe se atrevan aquí a facer este tipo de actos para cobrar unha miserable subvención. ¿Dónde están? ¡Que non se ve! ¡Os postos de trabajo!